fai uns meses os traballadores deste concello, cando fai moi pouco a señora alcaldesa, se mal non recordades, dou plantón aos traballadores, dixo que o plus que tiñan que cobrar non lles iba a pagar porque non iba a dar volta atrás a cabo de 4 días, non lle quedou máis remedio de tragarse súas palabras, dar marcha atrás porque isto é lei, e non engañemos aos veciños. Nos presupostos había uns cartos de liquidez que é para pagar os traballadores, eso é por lei, non é porque o digamos nós, nin porque nos guste ou nos deixe de gustar. Se había uns cartos que digan que sean honrados e honestos e responsables, que digan que tiñan uns presupuestos que pensaban que o concello iba a recaudar uns cartos que ao final non se recaudaron, fai falta para outras cosas e eles foron que lle deron prioridade a alcaldesa, claro, máis o resto dos partidos, se eles deronlle prioridade a coller os cartos dos traballadores para outras cosas, ese é o problema. É como se eu a miña casa colle os cartos para pagar o xeque de compras e non pagar a luz de má conta. É meu problema, pero que non achaquen a falsas excusas. Os traballadores veñen aquí a traballar e non a gobernar e a gestionar os cartos para que teñan para cobrar. Eso unha. E hai que ter unha cara, por non decir outro adjetivo máis mal educado, utilizar o centro de lío, cando levamos algunha xente 4 anos loitando para que se paga o centro, xa e pregunto, no pleno de setembro, que estaba aquí a señora alcaldesa, dixo que xa estaba todo resolto, que nos estuviéramos preocupados, está nas actas, non o invento. O sea, en setembro estaba todo arrasado, non había problemas, pero ahora utilizamos o do centro de lío para que ven, non vai a ser, que tal. Entón, lle pregunto a señora alcaldesa, a su grupo, si realmente os terrenos do IO, que non se conste en acta, están en condición de que se pode efectuar o proxecto do centro de saúde. Eso unha. Outra, tamén me gustaría que me dixeran que os cartos que había para ese, que había os cartos de liquidez, de aproveitamentos urbanísticos, que se fixeron con eles? Si gestionan mal os cartos, ese é o problema. E ora, tamén me gustaría, señora secretaria, se fuera tan amable, se me podría contestar unha pregunta, que non é indiscreta, penso que se valora se me contesta ou non. Quero decir, usted, secretario do Concello de Cangas, ten unha categoría profesional, entendo que está como unha traballadora e unha profesional na súa categoría de organigrama de traballo. Usted ten a mesma categoría que o señor interventor, que o señor tesoreiro, non? Ou máis. Perdón. Non creo que ni máis ni menos, ten a mesma. Ten a mesma. Entonces me pregunto, usted ten a mesma categoría, non vai como usted, non tome a título de seu traballo. Si usted ten a mesma categoría, si sonríase, señora alcaldesa, que está sonriste. Fíjate, a ver, non se interesa. Usted ten a mesma categoría como secretaria, e aquí di palabras textuales de Sara Millán, que é a alcaldesa deste pueblo, que o día 12 de decembro le di se vota por verdad, pero porque non quero aburrir. Tamén os socios del gobierno, PSOE e ACE, a responsabilidade é de a toda a corporación. Non hai que marear máis a perdiz e buscar excusas de mal pagador. Se alguén se quere agochar detrás dun informe, alá él, sentenció a señora alcaldesa, como suele hacer. E ahora pregunto, o informe do interventor é preceptivo e non vinculante. Entonces me lo paso por los foros. El de la señora secretaria para parar Naxó no puede hacer nada porque es lo que marca la ley. Me gustaría que la señora alcaldesa me explicara, por favor, cuáles son las diferencias de los dos informes. Uno es preceptivo y me lo paso por los foros, y otro agacho cabeza detrás del informe y mareo